Pues de contado estamos con esa peiteadora de Santiago, víctima dun calote novo que chega a Galicia, e vamos analizar con Luis Pena, pero non seguimos con Isabel García, a raíña das palilleiras, que con... Dixo antes 106 anos, Roberto. Dixo que facía pa febreiro 107. O 3 de febreiro, 107 Toma. Anos. Dixo que hasta os 100, que fora bastante duro, para partir dos 100, millor. Está moi ben, aí atés. Estuvo en Xove na palilleira. No encontro de palilleiras. Eu son dali, de Xove. Estuve en Xove. Estuve tamén en Santiprián. Tamén, conozco. É que non perde un encontro de palilleiras. Pasa todos, non? Os encuentros. Tú cantas horas lle metes cada día? Ai, a mellor... Según. Depende, a mellor unha tarde. Vale, porque tú non eres de horta, vas a horta? Non, a horta non. Non saio da casa. Non, vale. Porque as pernas non me andan. Faz ben. Pregunteille, porque na publicidade seguiu traballando, seguiu aí palillando, mira. E dixo que senón me aburro. Esta fíxate ti? Aburro, me se aburre, sí. Sin facer... Ah, teño que ter algo na mão. Aí está. Palillos ou costura, porque senón aburro. Estou mirando a televisión, e hai cousas como... Ah, a televisión non vale para nada. Ah, mira, a televisión... É todo son... Tú que ves na televisión? Que che gusta? Que me gusta? Dime, que che gusta? Vos te dicir. Dime, que che gusta? Cousas de vosotros. Vosotros, sí, claro. Moitas gracias. E despois, gustame tamén, eses que veñen, que últimamente, xa as 9, as 8, as 9 da tarde. Tamén me gusta que... Hora galega, debe ser. Na galega, na televisión de Galicia. Unhas veces na de Galicia, outras... E outros noutros. Perfecto, eso non pasa nada. Non pasa nada. Tenes os compañeros de Hora Galega. Non pasa nada. E isto fixo ela? Si, isto é unha, non sei que, é unha funda dunha almohada ou que? É. E agora que estás facendo, Isabel? Que estás facendo? Isto que é? Isto é unha puntilla. Chama-se puntilla. Sí. E isto que estou facendo é un entre dos. Entre dos? Que? Un entre dos. Isto? É este. E para que vale un entre dos? Isto pasa aquí, por exemplo, arriba. Mire, pasa así, e eu puño isto así, ou polo medio, se ve na orilla, e vale, punto vale. Donde me dá... Vale, porque vai entre dúas pezas de tela. Pero eso tens que coselo. Coselo. Ai, paso a máquina. Ah, pero traballas tú ca máquina? Con dúas. Sí, ca máquina de coser. Dúas. Hai unha que lle tes moito cariño, non? A unha desas máquinas. Non, Isabel? Tens dúas máquinas de coser? Teño. Pero hai unha que lle tes moito cariño, porque lle regalaran despois a gana. A que coso seguido con ela. Sí. E teño outra que borda. Pero son bellas, e as máquinas son novas. Home, a máis bella... A máis nova ten... 100 anos, ou vai fazeros. Estámolas vendo aí. Aí está. Aí está, sí. A son de darlle ao pé, non? A unha Singer, Sí. Unha Singer, era unha boa máquina esa, Porque ti, Isabel, traballaxe toda a vida de costureira, non? Home, toda a vida non, pero coser, traballei moito... Traballei primeiro, mentre fom máis... Antes da guerra, sí. Pois había que traballar na terra, había que traballar. Claro, xa. Pero cando veo a guerra, estaba empezando eu a aprender a coser. Vale. Porque o de palillar chegou... Cantos anos tiñas cando empezaste a palillar? Tenía 17 ou 18, 18 todo máis. Pero espera tú que ti cando veo a guerra xa tiñas 20 e pico de anos. Non. 20 e pico non, pero... 18. É o que xa estou dicindo, 18, 19 anos. 18 anos cando empezou a guerra. É o que xa estou dicindo. Desde aquela, traballei sempre. Unha vez... Xa. Non que pude. Tú pasaste fame ou non? Bueno. Fame nunca pasei, pero ganas de moitas cousas, sí. Ganas de comer, sí, pero... Non, ganas de moitas cousas. Comida non faltou? Non, porque cando a guerra, nosotros teñanos la blanza. Vale. Teñanos 4 vacas. Tiñades pan, leite, carne... Había leite, había pan, había de todo. Carne moita, non? Traballábase moito. Vale. E cá, son eu, cabei na rofa. Sabes que acaba na roza? Por favor. Pois. Teño acabado unha roza a rozar os montes...
No, cachondeo no. Antes a manilla de Lugo parecía eso, os picos de Europa, ahora está todo aplanado. Bueno. Ir a Arroza, ir con Lijón, a Arroza. Que la Isa de Arranda. A Isa de Arranda y a Arrozar, ¿eh? Y pesaba, ¿eh? Y arar, ¿eh? ¿Arar con qué? Con arado de ferro, con arado de ferro. ¿Arado de ferro? Sí. No me digas si te manga arache, con arado de ferro. Con de ferro con romano, ¿sabes? O romano de Madeira. Sí, claro. Arado romano. No, no, eran de ferro que... Ah, yo sí, de ferro para rozar, claro. Os que hai, que sí, eu, sí, sí. Eu non acordei de ferro, mas caíses. Pero había hai o arado de madeira tamén. Tiñanos de madeira. Patacas, Tiñanos de madeira e tiñanos do outro. Claro. Tiñanos do... Vaya, había dous arados. E grade. E grade. A grade tamén de cota, do outro lado para pa apañar. Tú pregunta... Tú pregunta por ali, por xo, aquelo, arei no eu todo. Pasos te pregunto, vai a preguntar por donde estuviera. Tú non ves que está todo moi arao. Pero tú vives en Viveiro ahora. Ai, eu vivo, desde que me casei, eu vim para Viveiro. Vale. Eu nací no Fulgeiro. Fulgeiro no Vicedo? No Vicedo. Eu, sí, no tormento do Vicedo. Sí. Eu nací, cando foi a guerra, meu pai era caminero, daqueles que traballaban na terra, na... que andaban poñendo ben a... Facendo os camiños. A carretera, que antes non había nada. Caminero, sí, sí. Que chamaban o caminero. O caminero, claro. Sí, sí. Pois, nacín ali no Fulgeiro, era caminero. E deren de un telado. Pa onde? Pa Puente Nuevo. Hombre, Puente Nova, sí, señor. En Puente Nuevo, tuve ali moitos anos. Vale. Porque despois, a meu pai deren de un telado, non? Un castigo. E nosotros tuvemos que ir canda a él. ¿Cantos irmáns erades? Oito. Oito. ¿Cantos vivides ahora? Ni... Solo eu. Pero, ¿y tú eres a más nova ou a más...? Eu sou a mediana. Tú eres a mediana de oito. Sí. Vale. Está estupenda, ¿eh? Pero como está, físicamente, e tes unha memoria bárbara. Din que o de palillar e facer sí. Manualidades que axuda para psicomotricidade fina, e tamén axuda para socializar, pero sobre todo axuda para estar activo na cabeza, non? Eso. E será, porque eu sempre teño, porque desde cativa, era cativa, iba a car vacas, que mandaba a miña mãe, non? Claro. Para descanso. Se non te mandaran, non ibas. Non, polo... Non, porque a miña escola non me mandaron. Non, nada. Home, iría un mes ou dois, porque bueno, antes... Cando chovía. Antes da guerra, había que ir os homens, porque tiñan que ir ao servicio. E as mulleres tiñan que traballar porque de mulas. Aí falache. Sí, sí. Logo, no é verdade. Era, sí. É claro, había que ir porque... Gustaba a escuela ou non? Eh? Gustaba a escuela? Estaba sola. Se che gustaba a escuela? Oito. Sí, verdad? E despois aprendi algo a ler. Cos papeles que tiraban por sí, ali, sí. Collíos. E cando andaba cosendo, andaban a piquera comigo aprendendo. A que la sabía, que os amo sabía. Ali foi onde me enseñou ela algo. ¿No? Algo de ler e de escribir algo, vale. Sí. Mira, ela, collou os papeles por ali para... Os que tiraban, para, para aprender. Que tiraban para aprender a ler. Sí, a pregunta estrela de cal é o segredo para chegar aos 106 así. No, é que temos que preguntar, yo de sempre, que a esta xente sempre lle quero preguntar o que cenan. Claro. A xente que vive tantos anos sempre lle pregunto que cenas de noite. De noite? Sí. Pois vou xa dicir a verdade. Como ois, A miña cena é un plato de sopa, un queixinho de pan e un yogur. Un yogur. Sempre, todos os días, sopa. Todos os días. É a miña cena que entón, tengo. Entón, se algún día estás hospitalizada, va a estar moi ben, porque eu quedar nos hospitales, é? Pues... Platillo de sopa, un yogur... Ai, que non sei, que xa estuve moitas veces... Pero sopa de que? Me cortaron moitas veces a barriga. Como sopa de que? ¿Eh? ¿Sopa de qué? ¿Fideo? De fideo, claro, de fideo. ¿Y o yogur, algún yogur en especial? Vaya, cosa de... ¿Y o yogur natural? A veces natural, o yogur, metiño... Como vos sei, ahora como traje, cando eu era natural, pero agora... Ahora é como traje. Pero o yogur botarlle unha cucharada de azúcar, ¿verdad? Ah, no. De azúcar. ¿Café? ¿Café? O café non sempre, pero gustame moito a mediodía un café. Ou senón a manzanilla. Unha de outras cousas. A manzanilla xa lle gusta menos.
gustamos máis o café, pero ás veces hai que coñer la tripeta de estómago. Este fixaxe o todo ti? Ai, non, me fixo no eu. Este todo? E para fixaxe o forro tamén? Oh, que maravilla, eh? A ver, que ela leva 20 anos palillando. Pero que, claro, empezou con 85 anos. Sí. Non levo 20 anos. Non, non, 90, por aí, non, dixo. Porque eu cando se cambiou a moneda, estaba eu enferma de que me deu unha cenetrella, como se chama, ciática. Estaba enferma da ciática. Eso dó, eh? Pero eu ya non iba, non tiña ponillos. Ay. Vale, ainda non tiña palillaba, non palillaba. Non empezou a palillar, agora non hai nada. Hai 20 anos, nin eso. Uns 14 ou... E por que tú, como lleves? Que tú, mentre estás aí, estás entretenida e estás mellor. Te notas ti mellor. Isto entretenme moito. Vale. Moito. Vale. Moito. Eu se estou palillando, bueno, estou tamén ranchillo. Vale. E non che dá a cabeza o mellor de estar aí moito fijando, teu? Tiña, por iso, a máis ben, se hai moita, non podo, moita claridade. Moita luz, non? Claro. Sí. Eso foi o mellor despois das cataratas, non? Claro, despois das cataratas. Quedaxe ben operada, non, das cataratas? Moi ben, moi ben. Primeiro un ollo, depois o outro. Home, tú mira como fai as puntillas, que maravilla. Está moi ben. Pois, Isabel, non queremos que te aburras, eh? Ti sigue traballando aí todo o tempo que queiras. Pero, mira, eu non teño... Operéme de apéndice. Pero, eso non é nada. A primeira operadura. Sí. Operéme dun quiste. Vale. Operéme do... Que non teño... Agora non me sale. Bueno, tú eche máis operacións. Non teño... Saliron ben todas, non? Todas saliron ben. Pois está. Esperei-me unha há 6 anos. Sí. Que me dixeron, doía-me moita borrija. Sí. Entón, esperei-me a burela. E ben, e quedaxe ben tamén? Quedei ben, pero estuve en casa 2 meses no hospital. Carai. Non te gustou nada, verdad? Aí sí que comiche sopa. Non, ali... É ver luz a cocida sin sal. Ali casi non comía nada. Que agora non son eu, que eu era máis... A tú eras fuerte, sí. Vale. Eu era fuerte, que non era... Non son así. Vale, eu era... Era e es fuerte. 106 anos... A día se cuenta que, mira, se era fuerte. Que un día, un borracho, collino nunha tienda, ele veu un peso hasta fora do casa. O borracho. Carai, ele iba a ser, volveu. Carai, con Isabel, cuidado. Botaxe o fora, venga, fora, a calle. Oi, aos 60 anos ou 50 anos... Tu tiñas xenio, non? Peleaba con este cofre. Tiñas xenio. Non teño ganas de pelexe, Isabel. Bueno, pero quero dicir... Claro, xa lle entendí. Elevou unho a peso. Si cambiou de nada. Viña chica tua neta, non? Que anda por aí. Ixa non é neta, é a muller do neto. Vale. Muller do neto. Ah, vale, a muller do neto. Vale. Pero queres lle ben igual, ou? Ai, quero. Vale, claro. Eu quero lle como se for a miña irmã própria ou mellor. O neto ainda lle das a paga? No. Non. Eu a paga dou na que ten que dar. Eu non teño paga. Bueno, dálle un detalle. Eu traballei moitos anos na Caixa de Ahorros de Lugo. Ah, sí? E daí tás a pensión, non? Despois de que me quedei, antes de jubilarme. Tú levas 70 anos cobrando a pensión, máis ou menos. Eu iba a coser toda a tarde, ou todo o día. E de noite iba a limpiar a Caixa de Ahorros. Oh. Se traballou moito. Traballaste. Traballou moito. E ainda sigue aí traballando, pero nas cousas que lle gustan a ele e que lle entreteñen. Esa é unha desgracia. Dis que é bon traballar para chegar a vello. Que desgracia máis grande. Pois pode ser. Seguro que sí, por desgracia, sí. Non vamos durar máis. Que non parei nunca. Vou morrer novo, logo. Isabel, moitas gracias por vir hoxe aquí con nós, eh? Deixámola palillando, o que? Sí, o que queira facerela. Se queres un café ou unha manzanilla, avísanos, eh? Non, claro. Que queiras? Ou un bullicao, ou algo, que queres? No, que azúcar non toma. No, azúcar non lle gusta. No, non, non vai tomar. Que siga palillando, que o que lle guste e o que lle fai quitar o aburrimento. E un aplauso forte para esta muller, Isabel. Te agradecemos moito que viñera hoxe aquí. E foi un prazer